Breogán fundara Brigantia, mandou a súa xente a conquista das terras do norte. Para que ninguén levara ventaxa, decidiu enterrar o legado que lle concederan os deuses. Pico Sagro, 1992. É hora da bocata, patrón. Señor, que xa queda pouco. Non, a hora da bocata hai que respetala. Vale, está ben. Quero un bocado? Non. Profesor, que xa tocou. Bueno, vaya osando vostede, xa ireu máis tarde. Pero... a onde vou? Cabe no mismo sitio de onte, pola tarde. Deixe a emisora posta por se topa algo. Logo baixo. Que lle queda?
xurdirá da terra dos seus antergos para traerlle ao seu povo unha nova era de riqueza e esperanza que brotará das doces notas da súa gaita máxica. Merda, se esta transcripción do Gleber Gabal estuvese no certo, podería toparme as portas do descubrimento arqueolóxico do século. Profesor, baixe! Profesor, desperte! Baixe, parece que topamos algo. Profesor, veña. Veña, aquí, veña. Veña. Que tal? Veña. Veña, mire aquí. Mira o que apareceu aquí. Mire aquí. Mire. Parece unha loxa. Mire. Axúdame a limpiar. Quere que aquí? Non, ves unha inscripción. Espere. Que din os rumorosos na costa resistente. O rayo transparente do pracio do luar. Fogar de Breogán. Como o rayo chegaría a saber o Pondal. Estos son os restos de Pondal? Non, ó. Veña, axúdame a mover a loxa. Se este fose auténtico legado de Breogán. Rápido, imos fora. Centos de anos de historia están contidos no interior desta caixa. A máquina, rápido. Esa non, home, a de fotos. Ixe a cámara. Déame as pinzas. As pinzas, caramba, as pinzas. Non se separa tanto das pinzas. Déame a cámara de conservación. Esta caixa. Déame o sellador molecular e o 4, rápido. O. Ah, Non, é o. xa, é o. É o 4, pero...
Xa, pensas que son paro, o 4. Ben, sigamos co punteiro. Déame o pincel. Pincel. Auténtico punteiro da gaita de Breogán. E ven alguén. Que quererá? Quero que me publiquen esto na sección de ofertas de traballo. Hola. Vaya, non temos un peso para comer e andas comprando periódicos. Escoita aquí a reseña que ven por aquí da... Espera, onde viña? Aquí é, espera. Vamos a ver, escoita. Precísase persoa con dotes diplomáticas para importante posto executivo. Interesados, diríxanse ao apartado 982 de Santiago. Pois vou escribir unha carta a ver de que vai o rollo este. Pois deixa por ali porque Déixame despois boto de un vistazo eu a ver se topo algo para min. Pois déxame tomar. Sí, O señor conselleiro, sí, adiante. verá, é que lín a orde do 4 de xaneiro polo que se anunciaba a convocatoria pública para a provisión polo sistema de libre designación de un posto de traballo de secretaria da Consellería de Intelixencia e pensei que faría falta. De acordo, designo libremente. Pero non fai falta nada máis. Bueno, de momento non se me poña tan festeira, posto que o seu primeiro traballo non é nada sinxelo. Ten que localizar a este home. Foi a xente da CIA. A súa familia era de Castrelo do Miño. Fuxío dos Estados Unidos, a CIA está interesada na súa captura. O noso servicio de intelixencia teno localizado aproximadamente nunha zona do Deza. Ten que localizalo e propoñerlle un traballo, a cambio da súa inmunidade política. Por que o buscacía? Temos fundadas sospeitas de que fuxiu dos Estados Unidos con uns planos dunha nova arma segreda. É un home con cas ideas antiarmamentistas. Moi ben, xefe, xa estou nele. Mire, escoite outra cousa. Mañán teño unha reunión e non virei todo o día. Encárguese vostede e mailo voceiro dunha rolda de prensa que teñen solicitada aos periodistas. Sí, señor.
Ola, boas tardes. Comezamos o radionoticiero de hoxe cunha nova de carácter económico. A Xunta de Galicia ven dedicar dentro dos presupostos deste ano uns 3.600 millóns de pesetas á Consellería de Intelixencia para levar a cabo un programa encamiñado a facer rexurdir o auténtico folclore de Galicia. Isto podería supoñer unha nova era de riqueza e prosperidade para a nosa terra. Como primeiros pasos estánse a realizar unhas prospeccións arqueolóxicas en busca dos vestixios da nosa identidade cultural. E deixámonos agora ca nosa programación musical. Radio Noticiero! Hola, vos. Mira, podríasme decir si conoces a este hombre. Pareceme que teño visto por aquí, pero ven máis tarde. Igual se están en outro lugar. Bueno, si ven por aquí, podrías decir que o estou buscando. Moi ben, se hoxe xa viso. Gracias. Hasta luego. Está desmontando la raqueta. Hola, vos. Mira, podríasme decir si conoces a este hombre. No. Estoy por aquí. Hasta luego. Abrimos o telexornal de hoxe con a tráxica nova. Hola, mira, podríasme dicir si coñeces a este home? Llega a la pared ya. No, non bien por aquí. Bueno, ponme un descafeinado. Querida, esta noite non pode ser porque ven o meu marido. Deixémolo para mañá, Estás dentro. Ben, como lles iba dicindo, abrimos o telexornal de hoxe cunha tráxica nova. Hoxe ás 10 da mañá foron atopados os corpos sin vida do profesor Inocencio Penas e o seu axudante Uxío Pereira, os cales atopábanse realizando unhas prospeccións arqueolóxicas no Pico Sagro. Según fontes oficiais, a morte sobreviñolles a causa dun derrumbamento do teito da cova na que se atopaban traballando.
pero sobre este tema daremoslle máis informacións en vindeiros boletíns informativos. E xa dentro do ámbito das relacións internacionais, o conselleiro de Defensa, Frédéric Guerra, anunciou que as conversas de desarme deron os resultados esperados, xa que según as súas propias verbas, para que son necesarios os misís de curto e medio alcance cando xa temos os de longo alcance. Sobre isto infórmanos en directo o noso compañeiro Xurxo Rúa. Adiante, Xurxo. Señor conselleiro, ben, xa escoitaron vostedes as declaracións do conselleiro de Defensa. Devolvemos a conexión aos estudos centrais. Adiante, compañeira. Moi ben, gracias. Ronald Figueiredo. Sí, quen é vostede? Verá, eu son a secretaria da Consellería de Intelixencia. Gostaría de ter un novo pasaporte. Que teño que facer? Queremos que vaya vostede a Escocia e recupere este punteiro. Foi roubado polo Servicio de Intelixencia británico nunhas escavacións arqueolóxicas feitas no Pico Sagro. Este punteiro, en combinación coa palleta, emite o xenuíno son da gaita celta. No momento do roubo, a palleta estaba a salvo e os nosos técnicos nestes intres atópanse facendo unha réplica exacta. Comprenderá vostede a importancia que a súa recuperación ten para a nosa identidade cultural. De todos xeitos, aquí ten máis datos e se algunha cousa necesita, pídalla a miña secretaria e, sobre todo, boa sorte. Vou na necesitar.
conselleiro, a que debido esta cita fora de horas e de todo o protocolo nos laboratorios da Consellería? Verá, señor presidente, teño a sospeita de que tras todo este proxecto cultural hai algo máis. A proba témola no interese de potencias estranxeiras por conseguir o punteiro, chegando incluso hasta o asesinato do profesor e do seu axudante. Por iso, adiantei o experimento previsto para a vindeira semana. Se estou no certo, vostede mismo poderá comprobar a veracidade das miñas suposicións. Vostede está tolo. O noso goberno inmerso nunha conspiración internacional. Señor presidente, tan só lle pido que me conceda realizar o experimento. De acordo. Esperarei a que isto remate. De orden, señor presidente. Que comece o experimento. A donde hai que darlle para que... Esta xente non sei se estará cualificada para facer este experimento. Pero donde teño que... Delle o botón roxo. Que comece o experimento. Señor conselleiro, isto lle pode costar o seu posto. Señor presidente, o meu posto é unha insignificancia comparada ca seguridade do noso país. Ademais, estou case seguro de que a miña chegada á consellería foi tamén un amaño. Que comece o experimento, coño! Non se enteran o que pasa. No te esqueces dos protectores dos oídos. No. Vai logo. ¿Qué? ¿Qué tal o novo protector de oídos? ¿Qué? ¿Qué tal o novo protector de oídos? Non chego nada. Dase conta, señor presidente.
eu tiña razón. Trátase dunha nova arma estratégica. Ben, isto único que fai é adiantarnos poucos días os acontecementos. Pero, señor presidente... Colla a cinta e non intente ninguna parvada. Isto podería facerlle moito dano. Asiña. Vamos, adiante, asiña. Camiñe. Deixa o listón! Ai, miña perniña! Sinto, señor presidente. Tiven que facelo polo meu país. Conseguín despistados. Tentarei fuxir ao estranxeiro. Garda esta proba videográfica. Pode ser a túa salvación. Ten cuidado xa que estás en perigo. O conselleiro de Intelixencia. Marta Ramón, dígame. Podríame avisar a Ronald Figueiredo, por favor? Sí, un momentito. Gracias. Sí, dígame. Ronnie. Sí, son eu. Quen é? Teño que amosar algo. Ah, xa. Que é o que me tes que amosar? Por teléfono non, é mellor que veñas á miña casa. De acordo. Vou para lá. Ven asiña, por favor. Xa estou aí. Vale. Adiós. Ben, que pensas disto? Pois que estamos a ser víctimas dunha argallada e que poderíamos estar en perigo. E que imos facer? Ti, o millor é que tentes fuxir do país. Eu xa non teño para onde ir. Voltarei á zona do Bez. E a cinta de vídeo? Levarei eu. A ti poderíache traer problemas. E o millor para ti é que leves isto. Cóidate moito. Non te preocupes, boa sorte.
sabiendo el mundo. Hola, boas tardes. Hoxe ás 12 da mañá foi atopado no seu domicilio o cadáver da secretaria da Consellería de Intelixencia. A causa da morte poido ser un paro cardíaco. Segundo os resultados dunha primeira análise, levaba morta 2 días. A alarma foi dada por unha veciña ao se percatar que tras varias horas de choiva a roupa da finada seguía no tendedereiro. Que chamou a policía? Si, señor, eu. Pero como foi? Como se dou conta de que a secretaria, bueno, tiña problemas con... Mire, eu estaba lavando aquí no lavadero, non me... Entonces fui a colgar a roupa e dime conta de que a roupa da señorita que estaba aí, estaba chovendo. E se foi, Dios mío, porque sabes esta señorita que a roupa aí no tendedeiro. E señor, ai, Dios mío, a señorita ten a roupa no tendedeiro. E chamamos a policía e foi cando dixeron, Dios mío, encontraron un cadáver da pobre señorita. Era unha desgracia.
Evet. أنا بيشرب حوالي على الجنتين لما قلت على الجنتين أبي أحمد Coño!